Que tal, como estades? Estou pendiente de poder conectarme con Valentín González Formoso, o presidente da Deputación da Coruña, que somos que poñen a pasta, somos patrocinadores deste evento. Creo que xa tiña aí a Valentín. Valentín, moi bons días, como está? Hola, moi bons días. Encantado de estar con vos. Sí, hoxe un día, celebramos un día así un pouco agridoce, verdad? Porque, bueno, nós estamos neste maratón que no fondo é unha celebración. E, bueno, pues que nos chegan esas noticias do naufraxio nas Malvinas, con polo menos 2 galegos que parece que faleceron, e un pouco esa outra cara da... Porque esta pesca de altura tamén é unha emigración, de alguna maneira, esta outra cara, bueno, triste deste mundo, non? Sí, a verdad que o carácter dos galegos está forxado tamén coa desgraza do mar, non? Al final, levamos xeración tras xeración a navegar polos 7 océanos para alimentar as familias de medio mundo actualmente, pero iso conleva, pois, asumir desgrazas como esta, non? Independentemente de que hai grandes avances tecnolóxicos, na mobilidade dos propios buques, grandes avances en materia de prevención de riscos, pero ao final o mar é indomable, non? E, por tanto, trae a veces estas malas noticias. Bueno, usted non o sabe, pero para min a emigración, cando as Pontes, o señor Valentín é o alcalde das Pontes, además do presidente da Deputación, está ligada con La Habana. Na mitoloxía da miña familia, pues, hai un tío avó meu que estuvo emigrado na Habana. A primeira vez que emigrou tiña 12 anos. Ahora, cando decimos que escoitamos as tonterías así dos menores non acompañados, e, bueno, nós tamén fomos xente dese tipo, non? Bueno, entonces, na mitoloxía da familia, pues, o meu tío Carlos, o meu tío avó Carlos, pues, eh, foi millonario, tuvo un hotel, se arruinou, escapou e acabou nas Pontes traballando, non era Endesa, como era? Empresa Calvo Sotelo, non era? Como se chamaba? Empresa Nacional Calvo Sotelo. Entonces era unha cosa moi curiosa, nos de pequenos, pues, bueno, era normal os Pontes, que non estaba tan cerca como está ahora de Ferrol, verdad? Que era un poquito de epopeya chegar hasta ali. E La Habana, pues era un continuo, e un pouco a esa reflexión de que a emigración pues forma parte, ¿no? Da idiosincrasia, da vida, da cultura, pero personal, ¿no? Non sei se de todos, pero da maioría dos galegos, claro. Sí, que é difícil encontrar unha familia en Galicia, no país, unha referencia na emigración, non? Un familiar, un antepasado, que emigrara no seu momento. Xa fora nunha primeira oleada a finais do século XIX, principios do XX, a Iberoamérica, ou despois xa en 20, 50, 60, a Suiza ou a Alemania ou a Francia, non? É difícil de encontrar. E despois temos espallados polo país pois mostras de esa vinculación en forma de 340 tantas escolas e centros educativos que promoveron os sabaneiros, non? As sabaneiras, e, por tanto, a vinculación é absoluta. Cando vamos alá, ademais, percibimos que esa desvinculación, ainda que na xente nova é certo que é menor, é algo, un reto que temos que afrontar. Nos na Deputación estamos con algún programa nese senso que volva a vincular a xente nova, non? A través da formación e dos estudos aquí no país, coa briga de que financiando íntegramente a súa formación aquí en Galicia teñen que volver ao seu país para facer proselitismo da terra que lles financiou tamén a súa formación, non? En definitiva, hai moita vinculación, ainda que temos o reto de consolidar a vinculación da xente nova. Eu recordo un viaxe seu a Bos Aires, e cando foi? Na pandemia foi os a 4 anos, sabrá 6 anos ou algo máis, que o tempo pasa que é unha locura. Bueno, recordo usted unha entrevista que falaba que visitara a residencia de maiores en Bos Aires, que creo que participa no financiamento a Deputación, e eu recordo usted incluso personalmente sensibilizado, que foi unha cosa que lle impresionara. Sí, porque evidentemente a Argentina leva en crise inflacionaria moito tempo. Non? Por tanto, a axuda das institucións galegas, neste caso a Deputación, é unha axuda xa consolidada no tempo, independentemente de quen este na presencia da Deputación. Non? Nós temos presenza ali no ámbito cultural, no ámbito educativo, no ámbito da protección social,
financiamos o Museo da Emigración, ou financiamos o Colexio Santiago Apóstol, ou financiamos residencias tanto en Bos Aires como estamos sostendo a residencia o Hogar Español de Montevideo, por exemplo, non? Ou residencias en Argentina. En definitiva, a verdade é que cando chegas ali e ves persoas que emigraron e que ven un representante do seu país, de Galicia, tan preto, pois ves que os sentimentos afloran, que os recordos tamén afloran, que a frustración de non estar na terra, esa frustración difícil que só se sentirá seguramente se un tivo a experiencia de emigrar, donde tua terra é originaria Galicia, pero tamén consideres a tua terra a que che deu a posibilidade de vivir, non? Esa dicotomía persoal, esa disfunción persoal non debe ser doado de levar. E cando hai un elemento tan representativo como un representante da tua provincia, o presidente da tua provincia, pois probablemente aflora máis que nunca, non? E, por tanto, é moi difícil. Tens que ser un monstro para non sensibilizarte a unha persoa de 90 anos que che recorda pois como se foi, por que se foi, quen lle quedou aló, que non volveu a ver a seus pais, o mellor, e a dureza desas reflexións tamén conleva unha responsabilidade pola nosa parte, non? Cara aos seus descendentes tamén, e de saber explotar, te digo explotar con todo o respeto do mundo, esas sensacións que fortalecen tanto a relación entre Iberoamérica e Galicia. Estamos falando un pouco do que é a emigración clásica. Emitimos ao longo da maratón unha entrevista co historiador Núñez Seixas, e el sinalaba que a principal diferencia entre o que era a emigración clásica e a contemporánea era que antes, digamos que Galicia exportaba, por Dios, moi entre comillas, man de obra pouco, media ou de baixa cualificación, e importábamos man de obra de alta cualificación, enxeñeiros, notarios, etc. E que na actualidade a situación é ao revés, é dicir, Galicia manda para fora xente altamente cualificada e o que importa é man de obra pues, pouco baixa cualificada. Entón, esa característica, esta rapazada que nos últimos anos está polo mundo, bueno, pues, investigadores, físicos, é unha característica do momento contemporáneo, non? Totalmente, eu creo que hai unha circunstancia paradigmática, non? Que pode valer de paradigma, pois a emigración a Suiza, nos anos 50 e 60, era para cubrir os oficios que os suizos non querían desempeñar, non? Os ámbitos da limpeza e dos traballos máis auxiliares, non? Da cadena de produción. E hoxe temos científicos galegos emigrados a Suiza a un dos centros de investigación máis importantes do mundo, como é o CERN, non? Pasamos de ir a Suiza a limpar fábricas, con todo o respeto do mundo, por suposto, un traballo absolutamente digno, a desenrolar pois, un acelerador de partículas que pode cambiar a nosa vida, non, para o futuro. Por tanto, hai que analizar as causas, non? Cando é unha emigración de persoas con talento, con rapaces e rapazas formadas no sistema educativo público galego, con inversión financiera moi importante por cada rapaz e cada rapaza, e, ademais, a ilusión dunha familia de que ese rapaz que foi formado no entorno familiar desenvolva a súa vida tamén no entorno familiar. Creo que un concepto da familia conleva eso, non? Cando alguén pretende desenvolver no seu país os seus coñecementos, o seu talento, e non pode facelo por falta de oportunidades, é un drama social. Probablemente o maior drama social que un pode observar, non? Un fracaso da sociedade. Cando un decide facelo por vontade propia, pois porque ir ao CERN a investigar é imposible facelo en España, pois, oye, é de aplaudir, é unha oportunidade que hai que respetar, non? E non dramatizar con elo. O mundo está globalizado e hai persoas que deciden andar polo mundo independentemente de que haxa oportunidades no seu territorio. Pero eu creo que a falla de oportunidades en Galicia para a investigación, a falla de respeto que se ten pola figura do investigador, da investigadora, a falta de interiorizar que a ciencia debe ser algo transversal a todas as áreas económicas e sociais dun país, fai que, bueno, pues que non haxa alento ni motivación para quedar no teu territorio, non? Creo que é o gran drama que sufrimos coa nova emigración. Sempre, vamos, comentarme que usted tenía pensado ir a Suiza agora, ¿no? O pronto.
Sí, sí, sí. Vamos a visitar, entre outras, pues estamos estudiando visitas ao CERN, a propia delegación da ONU e despois, lóxicamente, os centros galegos, como non pode ser de outra maneira. Valentín, presidente, que papel xoga ou como analiza usted o que papel cree que debe usted xogar a cooperación internacional? Pois eu creo que hai tantos retos en un mundo globalizado que depende de cooperación internacional que poñela ante la de xuizo facer unha mala inversión e unha mala interpretación do que é a actualidade mundial. Non? Eu creo que hoxe, xía, que estamos a disfrutar agora mesmo falando contigo, fai que a globalización seña prácticamente completa en todos os eidos da vida. Non? Por tanto, a interrelación que hai entre os distintos bloques mundiais fan que a xeopolítica se ha cambiado radicalmente. Depois, socialmente, en paralelo, máis alá das accións dos gobernos, máis alá das accións da economía, en paralelo, as sociedades se están a interrelacionar xa. Non? Hai unha multiculturalidade, unha diversidade xeográfica na nosa relación, nas nosas amizades diarias, que fai que a cooperación internacional seña institucionalizar algo que a sociedade xa está operando nas 24 horas do día ao longo do ano. Non? Onde están traballando vostedes desde a Deputación Provincial da Coruña? Pois tamén prácticamente en todos os bloques. Non? Estamos moi sensibilizados co que está a pasar pois con no ámbito de xa casi convencional de dificultades como é a África subsahariana, con colaboracións permanentes, pois temos hasta escolas abertas en algún país subsahariano, ata, lóxicamente, como decía antes, o sufragamento, o sostenimento de infraestructuras educativas, culturais, tanto en Argentina como en Uruguai, Yeah. principalmente. Non? Nos fai sentir bastante orgullosos, aínda que en quedos, pois porque non chega co que facemos, hai que ir a máis. De feito, o que os decía antes, estamos estudando unha liña de axudas que permita aproveitar as residencias que ten a Deputación da Coruña para atraer descendentes de galegos e de galegas en países iberoamericanos e que podan vir a estudar a terra dos seus avós, coa que probablemente nunca tiveran ninguna relación, máis que os contos que contaron os seus avós, Claro. poden vir aquí a formarse a Galicia coa firma dun contrato onde nós financiamos a súa etapa formativa íntegramente aquí no país dos seus avós, que pasa a ser o seu país tamén de verdade, porque lles financian a súa formación coa condición de que se volvan a súa terra a facer galeguismo e galeguidade dende o seu país que os veu nacer, Argentina, Uruguai, Brasil, pero coa mochila psicolóxica, coa, digamos, coa motivación de galeguidade que conleva que a terra dos teus avós se financiaron a carreira dos teus estudos. Non? Sí, é que eu, bueno, preparando un pouco este programa, pero bueno, xa de atrás, a mí pareceme que non valoramos especialmente ben ese activo tremendo que é a diáspora. A mí se me parece unha tontería, pero me acordaba, usted se acorda cando estaban de moda os chistes de Lepe? Que era os de Lepe que eran, bueno, que eran como de tontos, non? Eu recordo falar co alcalde de Lepe naqueles anos. E entón lle preguntaba se non lle parecía mal. E ele decía, no, eu vou ao ministerio. Me decía, mira, eu vou ao ministerio. Entón quero falar con un director general. E dice, mire, quero falar con o director general fulanito. E dice, tiene usted cita? E dice, no, e usted quen é? Dice, son alcalde de Lepe. E dice, espera un momento. Entón, o director general, por fin, por la coña, tal, salía, pues para verlo. E entón, se tiña, faría caso ou non lle faría caso, pero se tiña unha entradilla, ¿no? E entón, os galegos, en calquera parte do mundo, pois tú tes un alto funcionario, un ministro, un diputado, un empresario, e dice, que son galegos, dice, mi papá o mi abuelo era yo qué sé, de Padrón. Pues mire usted, pues nosotros somos de Celanova, jajaja, y tú estés ahí una entradilla, y ese capital que no se puede cuantificar así claramente como fan os economistas, ¿verdad? Pues ese capital relacional que varios. Vamos, tú como decir, esto tuviéramos catalás o tuviéramos vascos, bueno, sería a repanocha. Sin duda alguna, pero te imagínate que esa escena que ti recreas de ir a ver un director xeral, en vez de decirse os meus avós son de Padrón, se pudiera decir os meus avós son de Padrón, eu son director xeral porque son abogado, a carreira financioume Claro. Galicia.
Por tanto, fortalece o vínculo enormemente, non? Porque ao final, se ademais das historias, ademais do vínculo emocional, hai un vínculo donde efectivamente hai unha inversión feita en ti por parte da terra que veu nacer os teus avós, o vínculo eu creo que se oxixena absolutamente, se rexuvenece entre ese rapaz que acabará sendo pois escritor, acabará sendo un premio Nobel ou acabará sendo o director dun concesionario de coches, pero en definitiva ten unha raíz rexuvenecida e oxigenada con Galicia. Eu creo que deberíamos dedicar moitísimo máis tempo a establecer estrategias de reforzamento coa xente nova en Iberoamérica dende Galicia. Non deixalo como un caladeiro de votos para as eleccións e un control político daquel territorio en vez de enriquecelo entre todas as forzas políticas, entre todas as institucións, porque Galicia sería, de verdade, podría contar con a quinta provincia probablemente a máis poderosa de todas. Ya, pero aí non vivimos bons tempos para isto, porque aí as diferencias, non sei que pensará usted, eu creo que as diferencias que pode haber entre os partidos políticos, entre as administracións, bueno, pues se disminuyen moito. Que pode facer usted, o alcalde ou o presidente do PSOE, na Diputación da Coruña, pues, se fora uno del PP ou uno do Bloque, é dicir, no fondo se necesitarían continuidades o incluso coordinación, es decir, un concello, unha diputación, a Xunta de Galicia, goberne quen goberne, tiñe que ter un mínimo de planeamento común, digo eu, non? Pero, Tino, ti estás facendo unha pregunta que fíxate, é dicir, cos anos que tes, esa pregunta está sin contestar. É dicir, claro, acabas de decir algo tan básico como que habría que coordinarse, que se pode facer desde unha institución. Eu creo que, por eso digo que hai que dedicarse moito tempo e moito cerebro das entidades públicas, das entidades privadas, a sentarse as bases dunha estrategia nova que rexuveneza a relación con Iberoamérica. Pero seguro que hai mil maneiras de fortalecer de forma estable, además, esas colaboracións, porque temos o máis importante, que é o vínculo emocional, que é o máis importante. Ti non te olvidas da tua primeira moza, na vida te olvidas. Pues imagínate da terra que te veu nacer. Por tanto, se trata de querer. Nos, me preguntas, ti que podes facer, non? Como decía aquel presidente americano, que podes facer ti polo teu país? Pois nos, dende a nosa humilde aportación, establecer un programa como decía, de formación de rapaces emigrantes ou descendentes de emigrantes aquí no seu país en Galicia. Os próximos 30 anos, dende que a Deputación anunciou isto e levou a cabo o programa durante 30 anos, estamos a falar, ao mellor, pois de 600 rapaces e rapazas que xa están asentados en distintos puntos de Iberoamérica facendo galeguidade. Eso dende unha Deputación, dende unha. Se o facemos dende a Xunta de Galicia, dende os concellos, dende o Estado tamén, porque tamén o Estado forma parte desta película, absolutamente. Absolutamente. Non basta con ter embaixadas ali para emitir certificados de visados. Ten que haber unha implicación moito máis intelixente, moito máis activa, moito máis dinámica, moito máis emocional. E iso hai que poñerse. Non pode ser un discurso nunhas eleccións autonómicas sin máis. Non é doado, pero tampouco temos a presión dun prazo determinado, nin dun orzamento determinado, nin dun objetivo determinado. É simplemente querer e poñerse a andar de forma, como decías ti, coordinada. Valentín, boa tarde, Formoso, que non sen tempo xa. Moitísimas gracias por atendernos. Que teña un maratón da galeguidade fantástico e mañana un Día Nacional de Galicia moito mellor. Moitas gracias, igualmente. Moitas gracias. Gracias. Pasamos aos estudios.